O Concello de Ribadumia celebrará o seu primeiro Rally Mix. A proba de motor será a primeira que teña lugar na vila ao marxe das probas do Rally do Albariño que percorreron o Concello ribadumiense. A competición disputarase os días 24 e 25 de xullo. O sábado comezará as verificacións ás 8 da mañá e a continuación ás 9 haberá un recoñecemento do treito e ás 11 comezará a carreira con 3 pasadas. E a segunda etapa do domingo, que comezará ás 11, con 2 etapas máis. A diferencia dun rally normal, o Rally Mix divide a proba en zonas de asfalto e zonas de terra. O de Ribadumia terá un 70% en carreteira e o resto en area. A longitude será de 8 km 950 metros e o circuito estará preparado para corredores con experiencia. Hai un pouco de todo. Hai algúns trazados que son complicados, e a ver se non se sale ninguén. E despois hai sitios moi rápidos e tamén zonas complicadas como curvas así rasantes. O rally está organizado polas escudarías de Esguacestino Racing e Charly Romeo, coa colaboración do Concello de Ribadumia. Os organizadores agardan a presenza de máis de 60 pilotos. A paixón destes equipos polos rallies é o que lles levou a organizar este evento. É que nós somos daqui de Ribadumia e sempre quixemos facer unha proba como é o Rally Mix aquí en Ribadumia, porque facía moitísimos anos que non había nada por esta zona, que o último foi o Rally do Albariño en Cambaos, e quixemos como probar a ver que salía. A proba automobilística será puntuable para o Campeonato Galego. Ademais, os primeiros clasificados de cada categoría recibirán un premio metálico.